a proposta e remato só a proposta de comarcalización que queremos instalar tamén eh para Ourense, estaríamos falando de que pasarían estar cubertos eh 14 concellos, ademais do propio concello de Ourense que só está co seu servicio municipal, e en total serían 150.000 persoas, sumando as que se estaban cubertas eh na cidade de Ourense, 150.000 persoas as que estarían eh garantida a súa cobertura con servicio con mesma profesionalidade, con mesmo nivel e con mesmas características que reciben os veciños e veciñas do Concello de Orense a través do Servicio Municipal de Incendios que xa existe. Por lo tanto...